Déxame ir á praia coas rapazas e con Toñito, que ti aquí vente das para vender ti o peixe desta patela. Logo a vendes. E que rapazas e rapaz son eses co que queres ir á praia? Pois as de sempre, Berta, Alicia e Toñito. Toñito, moito rolda onda ti últimamente. Non sei eu. Pareceracho a ti, son figuracións túas. Déxame ir e mañá vendo eu todo o peixe. Parecerá, muller, parecerá. Mira, agora teño que ir á casa de túa tía a facer un recado. E mentras, tentas vender todo o peixe. Cando veña, xa falaremos. Pero é moito peixe. Se me quedo a vender non podo ir con eles, que van agora. Ti pune a vender o peixe e despois falamos. Hola, Lita. E tú nai? Foi de miña tía, logo volve. Entonces volvo nunha amiga e vou facendo uns recados mentras. Non, pero véndolle o peixe que queira, dígame canto que foi. No, mellor casi que volvo despois e así tamén para algo que a tua nai. Mire que ela ao mellor tarda unha amiga, que es con isto da reuma anda modo. Sí, isto de reuma molto mal de trouxo. Menos mal que tivo aquí a ocurrencia de poñerse a vender a pé quieto, en vez de andar vendendo polas casas. Volvo nunha amiga. Así non vendo nada. Que máis lle daría que yo venda eu ou que yo venda a miña nai? Hola, Lita. A ver, podes vir ou non? Deixoume aquí miña nai vendendo no peixe e ata que non o venda non me deixa ir. Aínda que dixo que ela logo viña. Botas toda a mañá enteira e non sei se o darás vendido. Nos imos indo. Si, esperar a que venda parrocha toda. Nos imos. Esperade. Quedamos en que íamos ir todos. Por certo, non dixeches de que logo viña? Sí, pero ata que non remate de vender o peixe todo, non creo que me deixe ir. Pois compramos o peixe. Cantos kilos son? Na patela hai 10 kilos. O kilo está a peseta 10 pesetas. Eu teño 5 pesetas. E vos, canto tedes? Tes quen quere que veña ela. Cómpralo ti. Tamén é verdade, fuches tío que dixo de levala con nós. Vamos vir todos e vamos vir todos. A ver, canto tedes? Eu teño 3 pesetas a paga de semana. Aló vai. Grazas. Pois eu... Dúas tamén as teño. Toma. Grazas. Catro vellos mariñeiros. Mamá, xa vendín todo o peixe, mamá. Xa podo ir. Un momento, non corras tanto, que ainda ten que vir a mandadeira de Meisende con outra patela máis. Tío que non queres é que vai á praia con eles. Outra patela máis. A ver, pero ti a que queres ir só á praia con eses rapaces? O que podes facer é ir pola mañá cedo coa mandadeira e traer ti do peirao outra patela de peixe e dareiche unha peseta o mesmo que lle dou a ela. Ves coa patela dende o peirao na cabeza ata aquí. E así acabamos antes. Xa che dixen que o que quero é aprender a coser, pantaloneira, e non vender peixe como a ti. E a quen lle vendeches o peixe? Paréceme moito apurares, E que máis dá? Eu vendino a unhas mulleres. Aí te los cartos. Hola, Belina. Vin antes de non estar. Pero xa vendeche la parrocha toda. Alita, mentras fun a casa da miña irmán, vendeuna toda. Mira, deixounos sen nada, pero non te preocupes, que vai vir a mandadeira de Meicende agora con outra patela e vai haber peixe para todos. Esperarei logo, se non tarda moito. Ti aquí vendendo a pequieta acabas antes que as outras mulleres polas casas.
Ai, a mí non me permite a reuma, non podo ir eu por aí polas rúas vendendo. Non me permite a reuma, non. Ainda ser outras que fagan como a ti. E outras que vedan a patela no tren das 8 e vayan vender por Cambre e outros lugares. Esas mulleres moi duras son. E poderán vir, e imos caber todas aquí. Non vai haber ningún problema. Mira, é moito mellor aquí que non andar polas rúas coa patela na cabeza dicindo parrocha, xurelo. Eso non é para min, a miña reuma non me permite. Comezaches ti e logo a plazuela vais ir agrandando. E mamá, pola tarde erasme deixar ir ao cine ao Finisterre. Toñito, pásame. Ti non tes máis que ganas de xolda. Ainda han de pasar por aí os militares uniformados facendo a instrucción e has querer ir detrás deles. Detrás dos militares, non. Pero ir ao Rex, ao Finisterre... E tardará moito a mandadeira. E o merco xa ti que tes máis aprezo. É que eu merco os mariñeiros da pota que lle corresponden por ir ao mar. Os patróns cobran o máis. Peixe hai para todos. Danlle incluso aos pobres de pedir. E algúns ainda venden detrás da fábrica do tabaco. A verdade é que o peirao é unha riqueza. Home, xa, muller, pero tendo aquí ao lado da casa xa non vou ir aló. Bueno, non te preocupes que logo a vir. A ver, Lita, podes vir xa ou non? Lita non pode ir. Está por chegar outra patela e ten que xudar aquí. E para iso mercamos nos a parrocha toda. Que vamos a hacer nos con todo este peixe? A min, as 2 pesetas, volves máis. A menos 3 que te di. Así que vendiches o peixe a unhas mulleres. Vendiches o peixe todo a eles. E vos, que ides facer con tanta parrocha? Deixe vir a Lita con nós, é o único que pido. Lita ten que facer aquí. Podedes ir indo. O feito, feito está. Home, a ver, se só merco vos eu algunha parrocha, onde ten o peixe? Ali, veña con nós. Quieta, Concha, ti quieta aquí, que agora vai vir a mandadeira e seguro que para ti a ter peixe. Que non andiveran tan agudos. A 3 pesetas, volves máis. E a min, as 2.